En esos mismos días, desde el jueves y hasta el domingo, en Ourense se disputará el Campeonato de España Juvenil Masculino de Hockey Hierba, un torneo en el que participarán 14 jugadores de la selección nacional. La presentación del evento servía para poner sobre la mesa una vieja reivindicación a la que respondía el propio concelleiro de Deportes. Eu sempre digo, os mellores entrenadores están en Ourense, porque senón, sin apenas instalacións, seamos capaces de clasificar os equipos e ir aos campeonatos de España. Que farían estes entrenadores se realmente tuveran unhas instalacións? Eu non escondo a miña responsabilidade como Concello de Deportes e dicir que en este mandato que vai comenzar a miña principal tarefa como Concello de Deportes é pelexar e loitar para poñer de acordo a todas as administracións públicas para que Ourense, a nosa cidade, teña máis instalacións deportivas, porque ese é o futuro para os nosos mozos e mozas.